é o pesadelo que viven os veciños de Cariño dende hai 3 anos, dende hai 3 anos. Eles, nun primeiro momento, cando comezaron a aparecer esas pintadas, pensaban que era un acto de vandalismo, pero a medida que foi pasando o tempo, a cousa puxose bastante máis seria. Ollo porque xusto a semana pasada apareceron varias pintadas, tanto en domicilios como en negocios, con nomes e apelidos de veciños ameazándoos. Pois moito ollo, que nos digo os veciños que o denunciaron múltiples ocasións perante a Garda Civil e efectivamente podemos confirmar que existen múltiples denuncias na Garda Civil, polo menos máis de 10 dende o ano 2019. Ademais, tamén podemos confirmar que este rapaz, duns 30 anos máis ou menos, ten pendente un xuízo por lesións contra outro veciño no próximo mes de febreiro. Fontes policiais falan dun home conflitivo e, ademais, con problemas psicolóxicos. Apareceron aquí unhas pintadas e parece ser que unhas fan alusión a ti, a Javi. Sí, un vecino de aquí, supuestamente, porque yo hice un comentario, que cuando protestó la gente por lo que hicieran, yo hice un comentario y entonces con eso en el Facebook, él lo cogió de mal y ahora ha seguido conmigo y con los más. A min fíxome unha pintada fea, o coche que tiña aí enfrente, no terreo ese que é meu, pinchoume, non, rajoume con unha navalla as 4 rodas, chamoume Roja. Esa persoa, ao mellor, cruzase cun veciño da vila, dille, ao mellor, neste caso, pois dille Rojo ou o que sexa, ao día seguinte, pois pode ter a mesma pintada na fachada da casa dese veciño. É unha persoa abertamente nazi, leva camisetas sin esconderse para nada, leva camisetas desa temática, pinta esvásticas en todas partes. Cando o Concello puxo a bandeira LGTB, el pintou no Concello. Cando foi o 8M, pintou no colexio en contra das profesoras. Todo o que sexa feminismo é abertamente homófobo. Anda con spray de pimienta, anda con navalla, e calquer día que se lle cruce máis os cables, pois eu, cando cerro a porta de noite, poño aquí un paragüero que teño, porque digo, bueno, se entra, se empuxa a porta, vai tirar o paragüero e ino de notar. E aquí o de Léric en riesgo? Léric es en mi barco, yo tengo un barco de 12 metros para aquí a la bajura y ya pone Léric en riesgo, amenazándome que le va a hacer algo al barco de noche o algo. Cruzase con alguén e se sabe que ao mellor nalgúna rede social publicaches algo que va en contra dos seus ideales nazis, algo normalmente de temática progresista, pois xa che di Rojo. Por isto a xente ten medo. Aparte, en Cariño non hai nin policía, nin cuartel da Guardia Civil, non hai policía local, así que pois as denuncias acumúlanse no xulgado e aquí non pasa nada.